Que tal esta auga? Está boa? Sí. Está boa. Está quentinha que dá gusto. A cantos grados pode estar? 30. Pouco máis. Vedes moito aquí? Ou non? Ainda tiñamos subido moito máis. Non fora aceitura, porque agora vas a ir mañá. Mañá vas a ir. Cando sales a televisión de Galicia? E logo saídes afora, que fai? Máis calor, máis frío? Normalmente fará máis fresco, porque aí que estaba aquí. Máis fresco. Mellor aquí que dentro, na privada ou... Aquí 100 veces mellor que dentro. Sí? Aquí hai máis ambientillo que dentro. Dentro é demasiado seco.